Chegou o Nadal ao Concello de Verín, nós tamén nos vestimos para a ocasión. Alcalde Gerardo Seoane, moi boa tarde. Un bo detalle, moi boas tardes a todos. Unha máscara navideña para festexar o acendido do alumeado deste ano, non? Exacto, acaba de facerse ahora mismo ás 6:04, hai varios puntos estratégicos, a Plaza do Concello, a Plaza Maior, a Calle da Merced, a Iglesia Santa María Maior e algúns sitiños máis por aí, co objetivo de que a xente pois, pase, disfrute e vexa o que hai. E para facerse fotografías xa están aí os primeiros Sí, que se animaron a facer unha fotografía aquí nesta bola, e ademais un bo atractivo para esta ponte, non? Sí, creo que esta bola, que é a porta á feira que está aquí detrás, vai a ter bastante éxito, moita xente se vai a fotografiar aquí. Bueno, é o reflejo do espírito navideño que queremos trasladar aos nosos veciños. Falabas da feira, están aquí xa as carpas preparadas para mañá ás 12 arrancar, non? Exacto. Xa está todo preparado para arrancar a... Algúns se están montando, pero outros espero que monten mañá por a mañá ás 12, a inauguración oficial estará pois de 12 a 10, cos seus espectáculos musicales, todos os días un distinto, e queremos que vamos a crear un ambiente sí, de espírito navideño, que a xente dé un paseíño e a ver se o tempo nos acompaña. Tamén pido encarecidamente manteñer o que é a distancia, dado que estamos iniciando unha nova ola de COVID, por manteñer as distancias e evitar as aglomeracións. Isto xa estaba previsto e vamos a leválo ao mellor término posible. Hai preocupación por esa subida de casos? Hombre, sempre hai preocupación porque cando empezan a subir, suben meteóricamente. Entonces, ter todas as precaucións de manteñer as distancias, evitar as aglomeracións. Esta non é unha feira moi multitudinaria, penso que non vai haber moito problema, pero ainda así todo o que fagamos non está de máis. Moi ben, Gerardo Seoane, alcalde, gracias por estar hoxe aquí. Vémonos mañá ás 12 aquí nesta inauguración da feira de Nadal. Vostedes xa saben, teñen tempo agora pola tarde de vir facerse unha fotografía con esta bola ou con todas as demais decoracións que van a topar en calquera das rúas do Concello de Verín. Nos ímonos, ensinámoslles un pouquiño máis esta bola na que poder facerse as mellores fotografías deste Nadal. Moi boa tarde a todos.